O acto, que se desenvolverá o sábado ás 7 da tarde no Centro Social de Boiro, está aberto a toda a cidadanía. Intervirá o enxeñeiro Francisco Xavier Santamaría, que exporá unha comparativa sobre as horas de luz nos distintos países e o custo da electricidade. Estaremos con Francisco Xavier Santamaría, que está aquí ao meu lado, que é enxeñeiro, técnico enerxético, que nos falará sobre a necesidade de ter unha tarifa propia en Galiza, de que baixe o IVA de un 21% a un 4%, que isto é unha reclamación histórica que levamos no BNG, dicir, para ter unha referencia, que as tauradas a día de hoxe pagan un 10% de IVA. Despois tamén nos contará como hai que eliminar os suplementos territoriais, esa orde ministerial que se creou a nivel Estado e que supón un imposto engadido a nivel das autonomías, para decir, por exemplo, entre Galiza e Madrid. Galiza está pagando un 34% e Madrid un 2,1%. Co agravante de que Galiza é un produtor, somos excedentes en produción eléctrica, e Madrid, evidentemente, consumidor. En este gráfico, non podedes ver. O acto contará tamén coa intervención de Manuel Requeijo, alcalde de Muras, un municipio de toda España coa tarifa eléctrica máis baixa. Pois o alcalde do Concello do Estado Español, onde está a tarifa, onde está a luz máis barata. É o alcalde de Muras, chamase Manuel Requeijo, é o alcalde tamén do BNG, o cal nos enorgullece, demostra que se poden levar a cabo esas políticas que tanto potenciamos, e tamén estará con nós.